De planta rectangular na que se adiviña a existencia dun forno interior. Destaca a súa porta de entrada cun lintel decorado cunha estrela de David. Continuamos cara a Pena de Embade. Dice que antigamente había ali unha pedra de avalar utilizada no pasado con fins divinatorios ou curativos. A día de hoxe, neste lugar atópase un cruceiro. O percorrido lévanos a Pena Molexa. Dice dela que é a pedra con máis lendas por centímetro cadrado de cantas existen no mundo. A Pena Molexa atópase na parroquia do Val, moi preto do castro de Vilasuso e da Pena Lopesa. A lenda máis espallada e tamén coñecida é a que nos fala da presenza dunha fermosísima moura. Contan que en algunhas madrugadas de San Xoán podes atopar na Pena Molexa, peiteándose os longos cabelos, a unha fermosísima moura que amosa un enxoval maravilloso. Olas cheas de moedas e xoias, colares, diademas, rapais, peites e tesoiras, armas de antigos guerreiros e até unha pita cos seus 7 veciños, todo iso de ouro. A moura convida o home a admirar o seu enxoval e logo pídelle que escolla, de entre todo canto ve, aquilo que máis lle gusta. O home acaba escollendo algunha das xoias que ten diante da súa vista, a que lle parece que ten un maior valor. Entón, neste momento, escoitase a moura chorar enfadada polo egoísmo do home. Despois de escoller a xoia, o home, egoísta e cobizoso, ve como nas súas propias mans a xoia que escolleu convértese en carbón. E é que a moura esperaba ser ela a xoia elixida e así poder desfacer o feitizo. O non será escollida, desaparecerá levando con ela o maravilloso tesouro. Ata agora, ningún dos homes que a viron a preferiron o tesouro. Polo tanto, ela segue enfeitizada, esperando outra mañá de San Xoán para aparecer de novo na Pena Molexa. Hai outras lendas, como a que conta que a Pena Molexa e as outras rochas que están ao seu carón son un rei e os seus guerreiros convertidos en rocha por un feitizo. Na noite do solsticio de verán, noite de San Xoán, transfórmase en homes e mulleres de novo para recordarlle a xente que sempre estarán aí para guardar a terra. E contan que tamén esa noite o rei e os seus homes e mulleres percorren e vixían os montes. Vixían e protexen as casas, ademais de coidar aos vellos porque gardan as nosas tradicións antigas. Ao acabar a noite, volvense pedra outra vez e permanecen vixiando para guardar a terra de Trasancos. Continuamos o noso camiño cara ao mosteiro de Baltar. Este edificio singular atópase na parroquia de Santa María Maior do Val. O Pazo de Baltar comprende un conxunto de edificios de diversas épocas, sendo a construción máis antiga do século XVI. O seu fundador foi don Juan Pardo de Lago, ou de Andrade, e Montenegro, que casou con dona Catalina de Andrade. Co paso do tempo, este pazo pasou a formar parte das propiedades da Casa dos Marqueses de San Sadurniño. A derradeira marquesa de San Sadurniño, dona María de la Natividad Quindós de Villarroel, non tivo descendencia, doando o Pazo de Baltar aos pais misioneiros do Sagrado Corazón de María, que no ano 1914 construíron un mosteiro novo sobre os seus cimentos. Na actualidade pertence aos irmáns claretianos. Os propietarios deste pazo foron vinculándose case exclusivamente a través de alianzas matrimoniais cos apelidos máis ilustres da nobreza da zona: os Lago, os Lanzós, os Terreiro, os Pardo de Lama, os Maldonado, os Moscoso e un longo etcétera. Todos estes enlaces deixaron a súa pegada nos seus escudos de armas, dos cales están representados na súa fachada principal. No interior da capela existen dous monumentos funerarios ocupados por don Fernando de Andrade e a súa esposa, dona Inés de Castro Lanzós, fundadores do vínculo de San Sadurniño, que foron trasladados alí no século XVIII polo marqués de San Sadurniño. A única decoración que presentan estes monumentos son uns escudos no seu lateral labrados en pedra de granito. Outro elemento importante deste conxunto monumental é a fonte barroca que adorna o seu xardín, que garda un enorme valor estilístico. Remata o noso camiño en Santa Margarida,
onde atopamos a fonte, a capela e o cruceiro. En primeiro lugar, atopamos a fonte que posúe dous canos. Por un deles mana a auga de Santa Margarida, unha auga destinada ao meigallo e ao malparto, e polo outro, a de Santa Lucía, que cura os males da vista. O frontón desta fonte está decorado coa cruz de Malta e ao seu carón existe unha escaleira de pedra que serve de acceso. Dentro deste conxunto, o elemento máis rechamante é a capela. Foi construída no século XV, sendo un dos templos máis antigos do concello. É unha pequena igrexa de planta rectangular cunha soa nave e presbiterio cuberto con bóveda de crucería. Destaca a súa porta principal de acceso, datada do primeiro terzo do século XVI. Nela topamos as armas da Casa dos Andrade, o xabaril ou porco bravo e a banda engolada coa súa lenda Ave María, gratia plena. Continuamos cara ao cruceiro, un dos elementos máis significativos de iconografía galega, unha cruz de pedra que se atopa normalmente nas encrucilladas de camiños, nos adros das igrexas, á entrada dos povos e aldeas, nos cumes e nas ribeiras. Un cruceiro é un monumento de pedra coroado por unha cruz sobre un varal que se asenta sobre unha base graduada. A altura dun cruceiro pode chegar a superar os 5 metros. A base e o varal ás veces presentan motivos alegóricos extraídos dos relatos bíblicos. Os cruceiros rememoran a crucifixión, santifican o lugar onde están colocados e combaten o mal. Non son exclusivos de Galicia, pero si están catalogados na nosa comunidade máis de 10.000. Non coñecemos cal é a súa orixe e aínda se discute sobre cal é o seu significado. Segundo algunhas tradicións, servían para bendecir os camiños, outras relaciónanos con rituais de curación para eliminar os males do corpo e do espírito. Algúnas comarcas eran o lugar de enterramento dos nenos non bautizados e os familiares deixaban marcas, cruces ou iniciais gravadas no varal ou fuste. O cruceiro é unha obra de formas arcaicas, está elaborado en pedra de dunita e aparece colocado sobre unha plataforma dun exemplar anterior. A imaxe de Cristo ten as pernas mutiladas, coroa de espiñas e un manto de pureza bastante aparatoso. A Virxe aparece representada cun amplo manto e está esculpida con bastante detalle en postura frontal.